Sálgame a procura da felicidade. Nunca nos vale nada, nunca pensamos que a felicidade mellor está en eso, pois en unha boa conversa, unha boa canción, dormir ben, porque eso tamén é sinónimo de felicidade, sempre estamos buscando máis alá, e realmente a felicidade está composta para min desa armonía de contrarios, sempre hai momentos bons e momentos malos, e para sentir os bons hai que ter os malos tamén, e que tampouco pasa nada, non? Dame auga, dame alento. Mira, estou espida. Son a tua palabra, como o teu acento. Busco a tua mirada, busco a verdade, busco e non che minto. Sigo as tuas pegadas, sinto-te moi perto te sinto. Somente esa calma trae a cordura e razón, trae o placebo para o noso corazón. Somente esa luita trae a mistura e paixón, trae placebo para o noso corazón. Recordo que tomei a decisión de dedicarme á música en octavo de SB, é dicir, debía ter 12 ou 13 anos, creo, se tenía por en ese curso. Solo conseguir un instrumento me levou máis de 3 ou 4 anos despois de tomar esa decisión. Hoxe é facilísimo atopar unha guitarra eléctrica ou un ampli ou calquera cousa daquela, se che contara. Pois agora estades dispostos polo punto cero este volver a empezar, non? En certas cousas. Casi. Casi. Un pouco 10.0, pois a razón é unha maneira, é como se volvéramos a empezar en unhas historias, non? Bueno, funcionamos de outra maneira, temos outro... Ahora temos a nosa propia empresa, digamos, cambiaron moitas cousas a partir de Por que fixestes iso? Por que? Por que vos planteastes porque era o momento. A autoxestión? Era o momento de facer ese cambio, non? Creíamos que era unha maneira adecuada de funcionar, e coincidiu cos 10 anos. Sí, e tamén coincide co momento dunha crise discográfica moi importante que che fai plantearte que o que che ofrece o mercado discográfico non é precisamente o que ti queres, e é o momento de plantearse este tipo de aventuras. Que che ofrece ahora mismo o mercado discográfico? Bueno, pois moitas menos cousas das que ofrecía hai 5 anos, por exemplo. Por que? Pois porque a venta de discos descendeu moitísimo, probablemente o soporte en CD ten unha data de caducidade, e o mercado emerxente para a música, que sería internet, pois aínda non está implantado de todo, non? Aí están unhas plataformas de descarga de cancións que parece que están empezándose a ser negocio, e probablemente o futuro vaya por aí. Precisamente o peor é que ninguén sabe como se vai a consolidar isto, non? Entón, o mellor é tomar posicións, ter o teu, ti eres o dono teu, e cando chega o momento habrá que xestionalo de xeito oportuno. E o mercado que tendes vos no punto de mira, cal sería? O mercado? A parte do que tendes? O global. Sí, justamente. Sí? Claro, justamente. Sí. Pero eso desde o principio, Afrontar este novo reto, digamos, como é a edición discográfica, todo o que eso conleva, a fabricación, todo eso, pois tamén che dá moitísima máis libertad, e controlamos o proceso dende o principio hasta o final, é dicir, dende que nos sentamos aí a gravar, ou vimos ao estudio mezclar, hasta que negociamos con unha distribuidora,
incluso chegados á hora de contratar os concertos, é dicir, todo, controlamos todo o proceso. E é un paso novedoso e moi significativo. Me gusta facer modelismo de reciclaxe. Utilizo cacharrada caseira. É unha afición de pequeno, de moi xovenciño. Sempre tuve un tallerciño na casa, cos alicates e os alicates de puntas e alambres e tal, e sempre gustoume moito facer isto. A Escola de Música Berenguela é unha das paixóns de Guadi. Velaquí atendes preparando futuros artistas. É a miña escola, eu nunca penso como que non é parte de min. A Berenguela abreuse fai 10 anos e eu entrei na primeira etapa. Traballamos moito e eu ali son profe de linguaxe musical, aínda que tamén dou coro de nenos. E a Berenguela é un sitio especial, porque eu creo que é porque hai moitas mulleres. Entón, a directora é unha muller, a xefa de estudios é unha muller, a secretaria, que é o superpilar, é unha muller, e entón é nos fácil a comunicación entre nós. Guadi ensinalles a manexar técnica e sensibilidade para que algún día poidan subirse a un escenario. Despois elixirán eles que queren cantar, a quen, en que lingua. Guadi elixiu cantar para todos, pero en galego, e iso non é fácil. Eu estou convencida de que a nosa música é unha música minoritaria. Eu teño clarísimo e sei que ten un teito e que, bueno, que eso xa te limita de por sí. O que a fai minoritaria é o idioma, realmente. Porque estás en un sitio pequeno, porque non hai un mercado discográfico creado para esas músicas e porque non é fácil traspasar esta fronteira, no? Que é a nosa fronteira de Galiza hacia fora. Dirémonos moito máis fácil pasar de aquí a Europa que pasar de aquí a Madrid. En el resto do Estado a veces sí que notamos, bueno, certo grado de dificultade, non tanto na música instrumental, pero sino o grado de penetración da música vocal, non? Pensamos que quizás ese é un punto que a democracia